Un total de 43 peregrinos e peregrinas iniciaron o seu particular xacobeo, que os levará polo camiño mozárabe Vía da Prata durante 5 domingos ata conseguir finalmente a súa Compostela o vindeiro 13 de outubro. Esta iniciativa, promovida pola Deputación a través do INORDE, xa se iniciou en Semana Santa, continuou no mes de maio e xuño e establecerase de xeito periódico. O vindeiro domingo 22 de setembro será o traxecto Cea Dozón-Puxallos, un percorrido de aproximadamente 22 kilómetros. A terceira etapa será o 29 de setembro e levará os peregrinos dende Puxallos a Silleda, 22 kilómetros. No cuarto domingo, 6 de outubro, terá lugar a cuarta etapa que vai de Silleda a Vedra Susana, sendo un percorrido de 23 ou 30 kilómetros. E por último, o 15 de outubro, peregrinarán a quinta etapa de Susana a Santiago de Compostela, o tramo máis curto, de 10 kilómetros aproximadamente. Contarán ao longo desta experiencia cun autobús de apoio a media etapa e cun guía especializado que lles axudará a descubrir o patrimonio cultural e natural da provincia a través da Vía da Prata. Os interesados en realizar o camiño poden inscribirse a través da páxina web www.conocegalicia.es.